Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola, que tal? Como andades? Hoxe imos facer unha horta onde a priori non hai terra ningunha, nun sitio onde temos baldosa. Ide tomando nota do que precisamos, xa veredes que ademais reutilizaremos un montón de materiais que noutros casos tiramos con eles. Tomade nota. Pois aquí non tiramos nada, así que tomamos nota. Para facer un bancal nunha terraza, Carme utilizou palés partidos pola metade, 1 metro, restos vexetais e de podas, 1 kilo de calcaria por cada 10 metros cadrados, 1 kilo de esterco ben maduriño por cada 10 metros cadrados, un carretillo, unha pá e unha galleta. Carme, parece que hoxe imos traballar duro. Ben, pois hoxe xa vedes que non estou na miña horta. Hoxe trasladeime aquí a Brión, aquí a parte de atrás da casa do restaurante, mellor dito, de o amigo Manu do Kratos. Polo tanto, nunha zona urbana, bueno, pues hasta escoitamos os ruidos de fondo, verdad? De zonas urbanas. Podemos facer unha terra, podemos facer unha horta ali onde non temos a priori terra ningunha. E para iso precisamos, antes de nada, con que imos aguantar esa terra, porque aquí non hai chan ningún, hai baldosa no fondo. Ben, pois imos a empregar uns palés de madeira, só unha apreciación. Démoslle aquí aos palés a madeira para que non podreza tan pronto, un pouquiño con un soplete, vale? Porque así aguanta moito mellor. Eu, como moito, recomendo-vos que lle poñades como moitísimo 1 metro de ancho. Pero o que nos vai dar a medida do ancho é isto. Que eu despois poida estar traballando e plantando, apañando, remexendo na terra, de maneira que eu poida facelo cómodamente. E de fondo? Pois de fondo do bancal, os 40 centímetros mínimos que precisades para as raíces dunha horta, é como moito 1 metro así, porque logo tedelo que encher todo. Así que, de longo, todo o que cairades ou teñades. Ben, o máis doadiño de todo isto é facermos a terra. Así que toca empezar a encher o bancal con material vegetal. Neste caso, material vegetal grosso. Xa vedes que veño do monte, de apañar. Así que enchemos, empezamos poñendo material gordo, restos de poda, restos de monte, porque teñen que airar as raíces, senón apelmázasenos todos e poñemos todo material fino. Ben, pois agora toca poñer material fino. Pois eu neste caso traio de sejar erva alrededor da horta. E tamén temos que poñer un pouco de esterco de calquera animal, pero eso sí, esterco que xa leve tempo facéndose, é dicir, quitado da corte dos animais e ao intemperio. Canto? 6-8 meses, máis ou menos, vale? Este material fino é do que van a comer as nosas plantas unha vez que madure, unha vez pasados eses 6-8 meses. Deixádeme que ainda teño un cacho de traballo. Ben, pois unha vez cheo o bancal ata arriba de todo co material fino, vamos co esterco. Mais ou menos 1 kilo por cada 10 metros cadrados. Se está ben maduriño, claro. Se está fresco, entón tedes que poñer 10 kilos para cada metro cadrado. Pero sempre vos recomendo que o poñades ben maduro, ben desfeitiño, que cando collades pareza terra xa. Aquí xa non se sabe quen foi o animal que fixo este esterco. Parece terra. Entón, ese é un esterco ben maduro. Ben, agora estou botando no cal. O cal, ou caliza, ou rocha caliza moída, que é o que é isto.
o que fai é que a materia orgánica, que é demasiado ácida, non queima as plantas, as raíces das plantas. Canto lle temos que botar? Pois 1 kilo, aproximadamente, por cada 10 metros cadrados. E o último que xa nos queda é mesturar o cal coa terra, achandáremolo e van cal listo para plantáremos. Así que vou continuar ata acabáramos este cachiño. Veña, a facer bancales onde non temos terra e a plantar. O primeiro que fixo Carme foi queimar cun soprete a superficie dos palés para que non podrezan. Colocounos a 1 metro de ancho por 1 metro de fondo cando máis. O longo vai depender do terreo do que dispoñamos. Para facerlle a terra ao bancal hai que encher o fondo de material gordo, como restos de poda, restos de monte, para que as raíces se aireen. A continuación, colocamos o material fino, como restos de sega, que co tempo se converterá en esterco. E para que xa vayan comendo as plantas, hai que botarlles esterco ben maduriño. 1 kilo por cada 10 metros cadrados. Sabemos que está ben maduro porque cando se colle na man parece terra. E só nos falta botarlle o cal, que axudará a que a materia orgánica, que é demasiado aceda, non queime as plantas. Botámoslle 1 kilo por cada 10 metros cadrados. Mesturamos ben o cal coa terra e listo. Como di Carme, a facer bancais onde non temos terra e a plantar.